Este Nadal fai gnomos con refugallo. Materiais que vas precisar: garrafiña de plástico, feltro, fío, agulla, pegamento, areia, colgante, calcetín, la bola de arxila e tesoiras. Recoméndoche unha agulla curva, unhas boas tesoiras de tea. E despois escolle o fío que máis gostes, pode ser de algodón, de lá. Os colgantes podes facelos ti, ou pintalos, podes mercalos, todo en base ás cores que máis gostes. Así combinarás os diferentes feltros e farás os diferentes gnomos. O mesmo pasa cas barbas e os bigotes. Escolle as cores das que máis gostes. E despois deixa voar a tua imaginación e podes adornar con cantas cosas queiras, flores, follas, etc. Recoméndoche que primeiramente fagas un patrón, o patrón dun cono, que será o chapeu do gnomo. O meu é fuleiro, mais funciona ben. O máis recomendável é que collas e primeiro cun xis mesmamente debuxes a contorna e despois cortes. Unha vez cortado xa terás o teu anaco de feltro listo para coser para converterse no chapeu do gnomo. Escolle ben o fío, de algodón, sintético, e lembra que ten que ser alo menos 3 veces máis longo que a lonxitude do que vas coser. Ben, eu recoméndoche que primeiro unas a base, é dicir, que vai a estar sentado sobre a cabeciña do gnomo. De verdade que fixen un vídeo de como ia cosendo puntada por puntada, xa sei que non o precisas, mais fixen un por si acaso, só que non se me gravou. Así que amósoche estas puntadas que tes aquí. E como dicía, aquí tes as puntadas que eu fixen. A min gústame comezar cunha recta e despois o resto en cross, vale, cruzadas. E quedaríache así. Eu fago así con un pouco de curva, os chapeus. Mais a imaginación o poder, podes facer como ti ben queiras. E ás veces facendo unha cousa sin querer resulta que queda moi chula. Eu despois engadolle un colgante. Gústame, non é preciso, mas gusto. E aquí tes outro modelo con outras cores e outro tipo de fío. Este vai un poquinho máis cargado. Temos o colgante, mas temos uns abalorios. Por iso que a imaginación é poder, como se queres pintar tamén o chapeu. Ves? Isto ademais vai como solapado. É como si non soubera coser moi ben. Entón, o gnomo fixo o que puido para apañar o seu chapeu e engadiulle un fermoso axouxe. E aí está todo repoludo. Entón, só tes que escoller as cores, o estilo de cosido que queres facer e despois engadir o que máis gustes. E si, recomendo unha agulla curva. Agora, aquí teño as miñas garrafiñas eu enchinas con area e van ser as que leven os chapeus. Podes facer os chapeus de tamaños diferentes ou adoitar o que tes según a garrafiña, como podes ver. Despois xa quedará ben. Ben, para que vexas o final. Eu, no final da costura, non sei se podes ver como fago, un pouco máis abaixo, do lado contrario máis arriba, agora uno a ambos lados, e pasamos o fío, e sí, ás veces pasan estas cousas, enredo, é máis que a cámara en diante, pero agora tiro, e xa podemos ver como a puntada vai en diagonal. Seguimos tirando e volto en fronte da puntada un poquinho máis en baixo e xa queda na cruz. Neste caso escollín un fío sintético amarelo cun feltro verde. Tiramos ben para que despois cando lle poñamos o gnomo non abra e non queden buratos. E como podes ver, eu sempre os fago retortos. Podemos pensar que adrede ou sin querer. Pero certo é que gosto así.
Dá a sensación de que teñen máis movimento, máis vida. Ben, agora volvo a repasar a última puntada, porque quero engadirlle un colgante ou un abalorio. Neste caso vou por un colgante. Entón, repaso a puntada para que non se me movan as anteriores e poder traballar tranquilamente co colgante. Ben, e repaso, porque ademais este fío é bastante escorregadizo. De feito, sinceramente, eu recomendoche os que son de algodón ou de lá, son moito máis sinxelos de traballar, ou alo menos para min así son. Ben, este, que é moi artista, decidiu adornar o seu chapeu cun garfo, un garfiño pequechiño. Este gnomo éche moi creativo. Entón, unha vez que paso a agulla polo burato do garfo, agora o único que teño que facer é deixar o longo que eu quera para o garfo, que quede pendurando, e voltar a repasar a puntada e facerlle un nó para asegurar que non vai marchar. É chulo porque cando moves o gnomo móvese o colgante, dá máis movimento e polo tanto máis sensación de vida. E velaí afianzamos ben a puntada e os nós. Neste caso teño que facer varios polo tipo de fío que é. E xa cortamos e metemos para dentro. E pro corpiño ben podes pintar a garrafiña ou usar un calcetín. Ben pode ser usado ou mercado. No meu caso foi mercado, a verdade. Xa non me restaban calcetíns con buratos. Neste caso, lembra, sempre tes que pôr o cuiño da garrafa cara onde estarían as dedas dos pés no calcetín. Así iría mal, porque iría de cabeza. Ben, así sí que estaría ben, a cabeciña cara arriba, o cuiño cara as dedas do calcetín. Ben, vestimos a garrafa completamente, tiramos ben do calcetín, e xa temos o noso nomiño co seu abriguiño. E non te preocupes se no teu calcetín sobra. Iso que sempre podes cortalo ou anualo e agochalo debaixo da garrafa ou empregalo para outro corpiño. Sempre deberíamos comprobar se acaelle ben o chapeu, o corpiño que agora ten o calcetín. E pareceme que queda ben repoludo. Haberá nos que cubrirán máis e menos. Este, por exemplo, ten silicona antideslizante, mas non te preocupes porque as barbas do gnomo van a ocultar toda esta silicona. Pro cabelo, pois eu vou empregar neste caso cabelo sintético, deste que se usa para facer as trenzas. Por exemplo, podes usar lã, podes usar feltro de agulla, podes usar todo o que se che veña a cabeza. Eu escollín estas dúas cores e o que vou facer para que quede máis natural é entremexelas. Primeiro vou cortar os mechóns collendos amarrados polos cabos iguais, vou no cortar en varios anacos, porque son uns mechóns moi grandes e vaime ser moito máis cómodo de manexar se os corto en varios. O máis aproximado posible da lonxitude das barbas e bigotes dos nosos gnomos. Como podes ver, xa ademais de paso que vou doblando e vou cortando, xa vou mesturando as diferentes tonalidades.
Debemos pensar que neste caso que un cabelo castano con loiro é o máis natural, porque non existen cabelos que non leven mechas ou cores diferentes. De feito, todas as perrucas podedes atopar que incluso levarán cabelos rosas, inclusive, según a tonalidade. Ben, entón comezamos a separar e xuntar. Intentamos coller un mechonciño escuro e un mechonciño máis claro. Mechonciño escuro, mechonciño máis claro. Así a mechiña, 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 mechiña. E pouco a pouco imos mesturando tan ben como poidamos, unha e outra vez. Segundo o que che guste, se gustas máis de que queden menos mesturados, se gustes de que queden moi mesturados, máis veces deberás de separar e voltar a xuntar, separar e xuntar. E non ten máis, con calmiña. Ben, eu vou separar dos mechóns porque van ser dúas barbas, van ser para dous gnomos, e así tamén é máis doado poder traballar con ele. E repetimos a operación, collemos, separamos mechón e voltamos a xuntar. Separamos ben para que non enreden e non fagan rastiñas. E unha vez feito, unha vez que xa teño a mestura como eu gosto, collo outro mechonciño. O que fago é convertelo nun cordeliño dándolle voltiñas. E xusto o que calculo que é a metade do mechón que estiven a preparar, o único que teño que facer é colocalo no centro e anoalo. Facemos un nó, ou dous, ou tres, o que estimes. E vou facer co propio mechón do cabelo para que quede máis natural e non se note a unión. Ou alo menos o menos posible. Dalle forte, non hai medo con este tipo de material. E agora xuntamos ambos os dous cabos e podes apreciar as diferentes mechas e tonalidades. Vela aí. Ben, pensei que gravara pegando as barbas, mas non o fixen. Ben, pois tal e como tiñamos antes o mechón, simplemente hai que botar silicona sobre, neste caso, onde tiña as burbullas de silicona do calcetín, e pousar o cabeliño, as barbiñas e o bigote enriba. Agardar uns segundos e xa queda fixo. E agora o que vou facer é con esta boliña, que pode ser de madeira, neste caso de arxila, vale? Botarlle, estou a usar eu silicona quente de pistola, vale? Entón o poño xusto enriba da unión do cabelo co calcetín. Aí queda, que queda xusto co linde do chapeu. De feito, o ideal é poder meter un bocadiño, un anaquiño de nariz debaixo do chapeu. E se unimos con silicona, pois aseguramos aínda máis que non se vai mover. E queda moi chulo porque a semella que nos está a mirar cos olliños debaixo do chapeu. Ben, debemos agardar uns segundiños. Mentres podemos ir mirando como queda o efecto da barba. E se atopamos algo que non nos guste, pois correximos. Como unha estilista de gnomos. Entón, poñemos os bigotes como máis queiramos, as barbiñas e demais. E vela, aquí está. Guapo non será, pero vai a pelaxe, Bueno, e agora xa podes recortarlle as barbas se queres ou poñelo para unha balda e que lle quede pendurando a barbiña contra a balda de embaixo, que tamén é moi repoludo. Velaiotes. E os seus coleguiñas están agardando a súa quenda na barbería. Is that you, Santa Claus?